Non se fala doutra cousa no Milladoiro, moi preto de Santiago. Os veciños están sorprendidos co resultado das novas marquesiñas colocadas na avenida principal. Están tan tortas que mesmo é incómodo sentar nelas. Nuria. Sí, agardalo vos aquí sentada, Marta, hai algo cando menos raro e é que non se tive en conta a pendente desta rúa para a instalación das marquesiñas. Se non se aprecia ben en cámara, imos facer en directo un pequeno experimento con esta laranxa. Se a deixamos aquí pousada, vexan, sucumbe facilmente a lei da gravidade. Estas marquesiñas forman parte da remodelación integral desta avenida principal do Milladoiro, unhas obras que levaron moitos meses, que se recepcionaron hai escasas 2 semanas. Dende o Concello de Ame admiten que se trata dunha chapuza que terá que ser subsanada. Nesta imaxe a marquesiña parece que está perfectamente, pero é só un truco da cámara. Está así de inclinada en realidade. Inclinado un poco. Está muy inclinada, no tiene sentido. Ah, sí. Bueno, que está un pouquiño torto, sí. Un pouquiño nada máis. Está como está. Oye, es original, distinto, ¿no? Mais alá do resultado estético, os usuarios consideran que tampouco é É cómodo. incómodo, además, se te pasas a esquina esta, ves para aquí, ves resbalando seguido. Nada, isto non está ben feito. Intentamos un poco ir más para allá. Mejor subir un poco más esta parte de la fachada para que esté en línea recta. Pero non son as únicas marquesiñas con este problema na zona. No veciño concello de Teo hai tempo que teñen varias que tamén están tortas. Así non lo contaba Juan, que mesmo baixou da casa cun nivel para demostrárnolo. E a verdade é que a burbulla non pode estar máis esquinada. Hai 2 ou 3 ou peor por aí abaixo ainda. Pero como está? Á dereita, un desnivel de 20 centímetros ou 25. Dende o Concello de Ames, onde está o Milladoiro, explican que xa lle pediron ao Ministerio de Transportes que corrixan estas deficiencias. O alcalde do municipio cualificou nun comunicado a colocación das marquesiñas como unha chapuza, algo co que ao parecer concordan os seus veciños.